Somos os alumnos do Colexio Dr. Daniel Monge de Navia e imos vos contar o traballo de microtoponimia. Mira, estes son os mapas que trouxemos do colegio para que nos digas o nome das fincas, se sabes alguna. Sí, algunhas, sí. E de ríos, algunhas, sí. penas, ten lendas ou cousas así. Sí. Pois consiste en marcar os montes e poñer os nombres das fincas nun libro que nos facilitaron os profesores. E é preguntar onde non sabes, tens que preguntar ás persoas da zona. Preguntamos aos veciños, cazadores e algo tamén nosos abuelos, os pais, tíos tamén, onde estaban situadas as fincas e o nombre delas, porque nós non sabemos moito. Cada finca hai que pintala dun color. E os ríos e os montes e todo, cada cousa dun color. E os límites parroquiais. Pois levábanos aproximadamente unha semana, según o sitio que fose. E estas son as fincas, no fondo do Garbito, todo. E o monte non ten nome? Ten un monte, sí, o de a Penela. O de Penela. Penela, A Penelo? Penela de las Xentes. Si, a xente axúdanos moito, colaboran moito, e sobre todo as persoas maiores, que eran as que máis se acordaban dos montes. Chamaña Chousa porque é unha finca cerrada. É todo dun propietario. Gustoume moito porque recollía os nombres das leiras e de todo do meu povo. Participamos porque está ben, porque queda marcado, pues, depois o que veñan depois máis adiante, pois saben de onde viñemos e onde provemos. A vostede que parece que esteamos facendo este traballo de recoller o nome das fincas e de camiños e todo iso? Moitos dos vosos pais xa non saben onde están as fincas, nin os camiños, nin como lles chaman, nin cousa ninguna. Entón, isto sempre será unha cousa moi bonita que quede aí todas as cousas para o día de mañá. Ben falado. Abrímola se queremos airear a casa. La ventana. A muller do rei é a... Raín. Ves como sabes? Cando se produce unha situación de emerxencia, os servicios de salvamento necesitan unha referencia, e a mellor referencia é o nome do sitio sobre un mapa. O problema está en que os lugares deshabitados a veces non teñen nome. Este é o gran problema do Canadá, onde os científicos teñen que continuamente estar inventando nomes para poder cubrir todo o territorio. Galicia, en cambio, debe de ser un dos lugares habitados dende máis antigo no mundo, porque aquí é prácticamente imposible encontrar un sitio que non teña o seu nome. O problema está para Galicia en que, co abandono da agricultura, moitos destes nomes estánse esquecendo porque penden só da memoria dos máis vellos. Por iso se está facendo un traballo moi grande de recolleita da microtoponimia. Por iso é bonito que este colexio de Navia de Suarna e outros que acudiron á nosa chamada estean colaborando neste salvamento científico tan importante. Hoxe vostedes deben decirlle aos seus fillos ou aos seus netos se no seu colexio están colaborando con isto. Todos temos que colaborar porque é unha emerxencia. Abur.